2011, que foi o tempo da rebeldía, que foi o tempo da indignación, que foi o tempo de botarnos ás rúas reclamando rexeneración democrática, xustiza social, dereitos para todas e para todos, ao 15M da ecoloxía, do medio ambiente, da mocidade, en contra do cambio climático e a favor dun futuro. Estamos estrenando un tempo novo e, polo tanto, estamos ante unha marea que vai acompasada con este tempo novo. Entendemos que é xa definitivamente o tempo da igualdade, o tempo das mulleres, o tempo dos dereitos sociais, o tempo do emprego digno, é o tempo do fin da precariedade laboral, é o tempo dos dereitos. E é, por lo tanto, en definitiva, o tempo da esperanza para o noso país. Hoxe presentamos aquí a candidatura ao Congreso e ao Senado dunha marea que quere acompañar un tempo de esperanza, un tempo de ilusión e un tempo de futuro. Por eso temos candidatas e candidatos que hoxe representan a todas as provincias, pero que representan, sobre todo, unha diversidade no social, xente que ven do mundo do traballo, do mundo do feminismo, do mundo do ecoloxismo, do mundo da xente que escoita a sociedade civil, que non se rinde, que loita esperanzada porque quere un futuro mellor. Son os candidatos e as candidatas dun tempo novo para o noso país. Non se trata simplemente dunhas eleccións, trátase da representación en clave democrática, en clave social e en clave nacional do novo país. Este é o escenario no que En Marea quere postularse como unha forza política que seña decisiva para o futuro que está a vir, para un futuro que teña que ser necesariamente máis democrático, máis social e máis inclusivo. E, polo tanto, aquí estamos todas e todos nós, plantados hoxe no Parrote, na Coruña, para decir a todo o mundo que queremos, que podemos e que sabemos como dar esa esperanza ao futuro que está por vir. E teme que esa mensaxe quede diluída nos próximos días por todas as diferencias que está habendo no seo daquele espazo de unidade popular. Estamos ante un tempo de eleccións, estamos ante un tempo onde a cidadanía vai ter a oportunidade de escoller o proxecto político que entenda que mellor se acomoda os seus intereses e os seus valores e o que considera os seus desexos. Nos vimos de traballar durante estes 2 anos e medio incansablemente para construir un proxecto político que se amoldase os tempos que están vindo, os tempos da cidadanía, que en definitiva o que nos queremos representar, son os tempos que non veñen marcados polos partidos políticos. Por eso nos somos ante todo unha forza cidadá, unha forza que non se superdita, que non se subordina aos partidos políticos clásicos, que non ten obediencia de ningún tipo máis que o clamor social por aumentar e por ampliar dereitos para a cidadanía. Esa é, polo tanto, a nosa oferta electoral, o noso contrato social, o noso espacio de diálogo, o noso compromiso co conxunto da sociedade do noso país. E, polo tanto, iso que nós queremos hoxe escenificar aquí e do cal esperamos tamén un respaldo mayoritario nas eleccións do día 28 de abril. En todo caso, habitualmente o electorado castiga as divisións e as desunións. Como pensa que pode influir isto nos resultados? Ben, o espacio político de En Marea foi un espacio que cristalizou a través de loitas cidadás. Esas loitas cidadás siguen hoxe plenamente vixente e non están fraccionadas. Acabamos de vivir en menos dun mes importantes movilizacións en defensa da igualdade entre as mulleres e homes. En menos dunha semana acabamos de vivir unha movilización ilusionante da xente máis moza a favor da xustiza ecolóxica, a favor do medio ambiente, a favor do futuro nun espacio no que non queremos un cambio climático, onde queremos uns valores onde poder convivir, un espacio sostible. Vimos tamén de vivir en menos de un mes unhas importantes movilizacións tamén en clave de defensa dos dereitos das persoas traballadoras e daquelas que aínda non teñen traballo e tamén de persoas pensionistas que queren e teñen dereito, por lo tanto, tamén a un retiro digno. Tamén vimos de vivir un tempo de movilización en defensa dos servicios públicos, da sanidade pública, do ben común. Esas loitas non están fraccionadas. Aí non existe fraccionamento, aí non existe división, aí existe máis unidade que nunca. E En Marea quere representar esa unidade cidadá en prol dunha serie de bens comuns, en prol dunha serie de principios que, en definitiva, buscan ampliar dereitos, buscan que a xente viva un pouquiño mellor, buscan oportunidades para que todo o mundo poda ser un pouco máis feliz. E iso viñemos a política, nós, a xente, as mulleres e homes que compoñemos o espacio político de En Marea, a crear as condicións materiais e políticas para que a xente poda ser algo máis feliz e vivir un pouquiño mellor coa acción que fagan decididamente as institucións, as administracións públicas, os poderes públicos, co impulso cidadán que nos queremos darlle. E, por tanto, solamente bebe e solamente escoita a voz da cidadanía na rúa. Pero intentouse integrar, non? Tamén as mareas e outros partidos como a Nova. Que fallou para que ao final non fora todo xunto? Ben, nós respondemos única e exclusivamente ante 3 principios: a idea de rexeneración democrática, a idea de participación e a idea de compromiso ético cunha serie de principios. Esas foron as únicas condicións que o espacio político de En Marea puxo para integrar esta candidatura. En primeiro lugar, a aceptación dos principios que poñían a ética por riba de calquera outra consideración, o compromiso firme e decidido
ca igualdade, co progreso social, ca idea da cohesión territorial e o desenvolvemento socioeconómico do noso país. Solamente eso, e a idea tamén de participación. O 15M, do que nos bebimos en 2011 e do que volvimos a beber este venres pasado, o 15M foi un reclamo de participación e de democracia, pero tamén no interno. No interno os espacios políticos non poden ser espacios de despacho, non poden ser espacios pechados, teñen que ser espacios abertos e transparentes, teñen que ser espacios de participación democrática onde todo o mundo poda decidir quen e como se compón en cada momento o programa político e tamén as persoas que representan ese programa político nas institucións. Eses foron os únicos elementos que condicionaron o espacio político e, polo tanto, que conforman este espacio de unidade. Calquera, e non é unha cuestión de partidos, é unha cuestión cidadá, é unha cuestión de compromiso. Calquera que se comprometeu con eses principios está hoxe aquí presente e representado. Pero que pedían entón os outros para non comprometerse con eses principios e non cumplir con eses objetivos? Nós o único que pedimos durante todo este tempo foi compromiso ca ética, compromiso co programa e participación en primarias abertas á cidadanía. E agarda que para as municipais se poida resolver un pouco esa división e que haxa unha lista unitaria? Ben, nós nas municipais o que agardamos é o mesmo que agora estamos facendo para as eleccións xerais. Un espacio de unidade alrededor duns principios, duns valores, duns dereitos e duns desexos de cambio político. Pensamos que aquí recollemos o mellor das reivindicacións cidadás que están neste momento na rúa. E ollo, tamén a daquelas e aqueles que non poden reivindicalo e dos que nós queremos tamén ser a súa voz. O espacio municipal foi o espacio cidadanista por excelencia. De feito, en Marea, hoxe en día, foi a escala galega o que foron as mareas municipais, como neste caso en Coruña foi Marea Atlántica, un referente de unidade, de espacio de traballo compartido, conxunto e agregador, sumador de maiorías sociais e de reivindicacións que son todas elas complementarias, porque ten que ser complementario a igualdade entre mulleres e homes, con acabar coa precariedade laboral, co dereito a un medio ambiente no que podamos disfrutar todas e todos e co dereito a que o noso país estea cohesionado e estea presente e representado no conxunto do debate político que está tendo lugar neste momento no Estado español sobre un cambio que forzosamente ten que ser cara máis democracia e cara máis dereitos sociais. Ben, nós pensamos que este proxecto é o proxecto que nos mandaron as persoas escritas, as persoas que impulsaron este espacio desde o municipalismo, desde o ciudadanismo, desde as loitas sociais, desde as loitas cidadás e que, polo tanto, despois destas eleccións xerais haberá un reforzo político e unha confianza política grande respaldando este proxecto para as eleccións municipais. Nós sabemos que este é un tempo novo, o tempo da Marea, tal e como se presenta hoxe en día, é a marea dun tempo novo, dun tempo dun 15M renovado, comprometido ca xente máis moza que se manifestou fai 2 días en Galicia, en todo o Estado, pero tamén en todo o mundo, defendendo a xustiza ecolóxica, defendendo unha serie de valores que nos afectan a todas e a todos, e con ese novo 15M renovado, en Marea quere significar aquí hoxe un tempo novo na política galega. Non haberá, por lo tanto, un En Marea na Coruña a marxe da Marea Atlántica nas eleccións municipais? O noso referente en Coruña é a Marea Atlántica. Eu, se estuvese empadronado na Coruña, votaría sin dúbida ninguna a Marea Atlántica nas eleccións municipais.